A Corporación de Outes aprobou por unanimidade as actuacións a incluir no POS da Deputación e no Plan Complementario Obras por un valor de preto dun millón de euros. No pleno ordinario celebrado en Saneiro, a Corporación Outense aprobou por unanimidade a proposta de actuacións a realizar o aveiro do POS da Deputación. Incluíronse obras que se achegan a 451.000 euros máis 495.000 euros do plan complementario. Actuacións importantes que o goberno outense quería levar a cabo e non puido facerse antes por diferentes motivos, como é a pavimentación en núcleos de varias parroquias, partidas destinadas a mantemento de paseos marítimos e zonas verdes, ou a reforma dun espazo da Escola de Ró para albergar o PAI. Entre as actuacións que se incluen no plan de obras e servizos, temos, por unha banda, actuacións destinadas a mellora de camiños veciñais e pavimentación de núcleos, como no caso do núcleo de Brión da Riba e de Viro na parroquia de Ró, ou de Cures na parroquia de Outes. E, por outra banda, tamén temos unha serie de actuacións destinadas ao arranxo de paseos marítimos e zonas verdes, como é o caso do Paseo Marítimo do Freixo e de Broña, e tamén se inclúe, en este caso, no plan complementario, o arranxo do Paseo Fluvial da Serra de Outes. Incluímos tamén unha obra importante, que é o punto de atención á infancia. No antigo colexio do Cruceiro de Ró se está executando unha segunda fase, neste caso, que queremos é, con esta actuación que incluímos no POS, é finalizar as obras para que o colexio albergue o punto de atención á infancia. Por outra banda, o aveiro do plan complementario inclúe actuacións de mellora de viais en varios puntos do concello, obras de adecuación e mellora da antiga Escola de Taras ou a do Club de Remo de Pontenafonso. Incluídas no plan complementario, pois actuacións que son de mellora de viais en distintas parroquias do concello, como dicen, no Freixo, pois a pavimentación en Ánseres, na zona de Outes ou da Serra de Outes a pavimentación da Rúa da Braña, no Conchido e tamén o arranxo de viais en Tarás. E finalmente tamén incluímos, repito, no plan complementario, obras de adecuación e mellora da antiga Escola de Tarás e do Clube de Remo Taxamar en Pontenafonso. Bueno, estas son, entre outras, as obras que se incluen e, bueno pues, estamos contentos porque saliron ou aprobáronse por unanimidade no pleno. Tamén foi aprobada a proposta de plan adicional para gastos sociais extraordinarios derivados da COVID. 146.000 euros que en Outes irán destinados a cuestións de emerxencia social, apoio a maiores e melloras de accesibilidade das vivendas, a ampliación do servizo de atención no fogar e o programa Outes Concilia, así como equipos de protección para traballadores sociais do concello. No pleno tamén aprobamos a proposta para o plan de obras e servicio adicional para o financiamento de gastos sociais extraordinarios. A Deputación este ano incluiu xa, xunto co POS, un plan adicional que o que persigue é financiar gastos sociais extraordinarios derivados da situación que estamos a vivir, da situación do COVID. No caso do noso concello, corresponde 146.000 euros, os cales nós, bueno, pois os dedicamos a tanto a cuestións de emerxencia social como, ou pretendemos destinalos a cuestións de emerxencia social, en primeiro lugar tamén o apoio a persoas maiores que necesitan, pois, por exemplo, algún tipo de reforma para facer accesible a súa vivenda. En segundo lugar, tamén facemos unha proposta para ampliar o servicio de atención no fogar, tamén, en particular, pensando nas persoas maiores, pois, con servizos de podoloxía, servizos terapéuticos no domicilio, etc. Tamén reforzamos, con este caso, con 30.000 euros, o programa de conciliación Outes Concilia, que xa temos en marcha, destinado en particular ás familias con fillos. E, finalmente, bueno, pues, unha pequena partida destinada a equipos de protección, en particular para os traballadores dos servizos sociais do noso concello.